Privatizados, porque cando chegan os bombeiros de Vigo cara un encontro das 10 da noite, están ali e din, aquí ninguén está preparado para unha fuga de amoníaco. E entón, o cae di, oh, pero deberían ter respiradores autónomos. Pois non están preparados, non os teñen. E, polo tanto, iso é operativo o material, a seguridade coa que se está traballando cando se vai ademais a un incendio onde hai tanques de amoníaco, polo tanto bastante perigoso e falta de prevención e falta de seguramente do material axeitado. Por iso os bombeiros de Vigo, que son os máis preparados, deberían ter sido os primeiros en acudir. Outro día tivemos ocasión tamén de centrarnos no relato que nos facilitaran os bombeiros de Pontevedra, porque a 14 minutos, repetimos, a 14 minutos de onde se estaba producindo o incendio. Entón, e o relato era tamén, era esperpéntico, porque é un esperpento cando hai unha imposibilidade real de que os profesionais se ofrecen e alguén do outro lado, en aras de non se sabe moi ben que concepto de seguridade cidadá, di que non son necesarios para apagar un lume que estaba sendo importante, incontrolado, e así o está figura nas propias grabacións. E, polo tanto, non entendemos por qué. Ademais, co tema de bombeiros de Pontevedra, como xa se dixo, nas propias grabacións figura esa loucura dun camión ardendo a algunha altura e que non ninguén é capaz de localizar. E claro, os bombeiros de Pontevedra, en vez de poder acudir directamente ao incendio, de Fandi Costa, pues, paseando pola Nacional para ver onde está o incendio dun camión que, ao final, non se sabe moi ben onde estaba ardendo. É dicir, hai toda unha serie de despropósitos, toda unha serie de caos, como din os propios bombeiros, caos 112 Galiza, do ser, de como está afectando o actual sistema de emerxencias galego de maneira directa ao cidadán e aos propios servizos de bombeiros. Caos 112 Galiza, pois efectivamente, e non só co que aconteceu en Fandi Costa, se un colle aquí, pois como se están producindo as chamadas de emerxencia e cando se chega, pois calcinada unha casa entre críticas vecinais pola lenta resposta de emerxencias e logo outras nas que un incendio nunha vivienda de apoio pon entredito o mapa de emerxencia de Galicia, cando se chega, chegase tarde e a casa ten danos irreparables e nesas casas viven persoas. Do mesmo modo que a 500 metros dos tanques de amoníaco había vivendas. E como vimos, se ve nas propias grabacións, a persoas que acudían ali non estaban preparadas para unha fuga de amoníaco. Estaban traballando en condicións de inseguridade laboral. Iso, entendémonos, que non se pode permitir ni se debe tolerar. Entón, polo tanto, o que estamos facendo aquí é reiterar o que se fixo outro día coa moción presentada polo BNG e é reclamar, sabemos perfectamente que a estrategia do Partido Popular non pasa por aí, é reclamar unha volta a todo o sistema de emerxencias, o regreso á xestión pública, a titularidade de xestión pública dos parques, hai 23 parques privatizados, volvamos á xestión pública, definamos ben un protocolo de actuación, definamos ben as isocronas, definamos ben o estatuto do profesional, o estatuto do bombeiro, que é o que se reclama, e traballemos cara a unha vida seria, e non un mapa de deslavazado mosaico de xunturas, de que se chama antes os de Porriño que os de Vigo e que os de Pontevedra, ou etc. Non é entendible. Non é entendible como vostedes poden justificar que isto é razonable. En unha cabeza sensata pode entrar que estas emerxencias, este sistema de emerxencias é razonable. Eu entendo que non. E, polo tanto, apoiamos a proposta que realiza o Partido Socialista. Debe determinarse quen ten a responsabilidade de que as cousas vayan mal, porque aquí parece ser que ao final ninguén é responsable. Quen ten a responsabilidade de que non se activen ben os procedimentos? Pois, polo tanto, alguén ten que asumir a responsabilidade.
política, técnica, profesional, as que sexan. Pero, desde logo, habería que depuralas e, precisamente, sabelas, coñecelas, facilitaría poder intervir e previr unha acción futura, porque o que se trata é de aprender dos erros para non cometelos e non perpetuar e seguir no camiño errado que levamos transitando. É dicir, a propia coordinadora unitaria de bombeiros nun comunicado realizado o pouco do acontecemento xa falaba de descoordinación e mala xestión existente, da falta de responsabilidade e vontade política de algúns dirixentes traducida en servizos mal dimensionados, estruturados e ou equipados. E algo disto parece ser que acontece en función das grabacións que hoxe recibimos. Desprotección efectiva de algúns cidadáns, porque cando o servizo público ofrece malas garantías, pois en efecto estáse desprotexendo a cidadanía. E, polo tanto, é necesario avanzar nunha lei marco que regula a profesión aos servizos de bombeiros e temos que investigar que pasou e quen ten que recoñecer e asumir a súa responsabilidade política, profesional, técnica, etc. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señor Romo.